Rivadavia contará con un toque de oro para poder brillar más esta Navidad. Rivadavia conseguiuno, resultou o pobo máis votado da edición 2024 da campaña Juntos Brillamos Más, que promove unha coñecida marca de bombóns. Detrás, a implicación dos veciños e veciñas da capital do Ribeiro, que levan varias semanas traballando para acadar este premio. Un galardón que se vai materializar na montaxe dun alumeado moi especial. Este premio pode significar moitas cousas. En primeiro lugar, como ben dís, o feito de que o alumbrado é un alumbrado especial, que vai a provocar un atractivo turístico importante para Rivadavia e que despois quedaría para o Concello. Por outra banda tamén a expectación que xa xenera e a posibilidade de poñer o nome de Rivadavia a nivel nacional en diferentes medios de comunicación e demais, con moitísima presencia que levamos durante este mes e pouco que leva durado a campaña. Eso é importantísimo tamén, pero despois eu creo que hai un terceiro factor que é o máis importante de todo e é o sentimento de comunidade que está xerando no pobo, non? A verdade é que unha actividade como esta está conseguindo unirnos a todos cun fin e un obxectivo común, que é intentar gañar este concurso, e a verdade é que esa ilusión e ese sentimento de comunidade que respiras pola rúa, pois eu creo que é quizáis o máis importante deste premio.